o obxectivo é ir partido a partido, aunque sone un tópico, pero nós temos que competir todos os partidos, costanos un montón empezar os partidos, acabar os partidos, cando non é un e outro, é dicir, temos que ir competindo todos os partidos, non podemos deixar de esgotar ningún. Temos nivel para estar arriba, así que os rapaces son os que van decidir se podemos estar arriba ou non. Eu espero que sí. Recuperouse Germán, estáse recuperando Quique, Cristian quedanlle 15-20 días e xa logo está, é dicir, xa empezou a ter a todos os xogadores, os do A están en boa forma, os juveniles sempre que podo tirar deles levo está sempre rinden ben, basicamente que son bo equipo. O que nos falta é un pouquiño de punto de competición, que o vamos collendo pouco a pouco, xa estamos competindo bastante mellor, a ver o que podemos chegar. A tecla foi de que cambiamos un pouco o sistema de xogo, adaptándonos ao que tiñamos, en vez de xogar dos no medio xogamos con tres, parece que nos vai mellor, noutro temos bastante variabilidade en canto se xogamos campo cerrado ou campo aberto, e como estamos entrenando máis e cada vez melloramos, así que boa cousa. A Moreira é un plus para este equipo. Sí, todo o que sea campo grande nos beneficianos, polos xogadores novos, son rápidos, podemos aproveitar as espaldas, temos moito físico, e todo o que sea metelos na Moreira, campo natural, carga máis, desgasta un pouquiño máis o rival e danos a nos un plus de velocidade e de xogo directo que nos beneficia.